Pois hai moita xente, eu son catequista, xa o digo. É a pregunta que me fan en todas as entrevistas, e como pode ser isto catequista e físico? Digo, bueno, pois eu a mí, bueno, digamos que practico un certo agnosticismo, ¿no? Pero tamén recoñezo limitacións, ¿no? Hai limitacións ao fío da pregunta que me facía vostede. Limitacións que penso que son inherentes, vou explicar. Un pode ir resolvendo os problemas da evolución do que ten, ¿no? E un pode encontrar materia e enerxía escura ou non escura, tempo, pero son todas cosas medibles. Pero un chega ao Big Bang, incluso pode chegar a falar como falaba Penrose, este que trouxe fai 15 días, que había outro Big Bang antes do Big Bang, ¿no? E que hai varios ciclos, pero hai un momento no cal un chega ao punto, ¿no? Se vai tirando do fío, ao punto do gran trauma da creación, ¿no? E a creación, aínda que Hawking, por exemplo, di que, pues, un pouco dunha estrategia publicitaria de que Dios non fai falta para a creación, non fará falta, pero hai un problema, hai unha crise que ti, a creación implica crear algo da nada. Algo da nada. Entonces, a un ser humano, o de crear algo da nada, como que non. Porque eu, para ter algo, necesito algo previo, para hacer unha casa necesito ladrillos. E a ciencia, para operar ou para razonar, necesita algo sobre o que operar. Pero se eu, o que teño é nada, é dicir, que mido, que peso, que sobre que razón, o sea, non, ollo que a nada non é o baleiro é algo moi real e ten a existencia en si mesmo, o baleiro é un gran folio no que se pinta o universo, pero a nada non podemos imaginarla, precisamente porque a nada, non somos algo, está un pouco lioso, pero é así. Entonces, o paso de nada a algo é un paso crítico, chamalle creación, chamalle o que queres, é un conflicto que tivo o ser humano dende sempre, non? A mí parece un conflito de tal magnitud, é un conflito tan eterno que para min é casi irresoluble, porque penso que o ser humano, pola súa condición finita e tangible, e pola ciencia que necesitamos medir algo, se de repente temos que ir a algo que non é nada, pois como que non, non?